o paseo e a contemplación a través do balcón oceánico obrigan ao visitante a coñecer mellor este municipio. A Concellaría de Cultura e a veciñanza de Arteixo lembran ao insigne escritor don Manuel Murguía, natural do lugar do Froxel, en Oseiro. No certame literario que leva o seu nome, homenaxease ao que foi marido da gran poetisa galega Rosalía de Castro. A Feira 1900 é a recreación histórica na que participa a veciñanza do concello. Esta pincelada cultural e festiva que nos traslada a través do tempo amósanos como era a vida dos nosos antepasados. A Festa das Flores no mes de maio, as romarías ou as festas patronais na época estival son outros acontecementos festivos que definen ao concello como un municipio aberto a todas as persoas que nos visitan. De pescudarmos a tranquilidade despois de visitar os areais, nada mellor que pasear polo centro da vila arteixán, descansar nunha das súas terrazas ou saborear os produtos típicos en calqueira dos seus restaurantes.
Os estabelecementos hoteleiros e comerciais, así como o seu descoñecido balneario de augas termais, obrigan ao visitante a quedarse para coñecer mellor este municipio, situado a tan só 7 kilómetros do centro da capital herculina.